Nace o concurso de debuxo e pintura Montse Noia Vázquez. A que fora mestra do CPR Galaxia recibirá un homenaxe coa creación deste certame de categoría infantil e xuvenil. A memoria da mestra Montse Noia recibe unha nova homenaxe coa creación dun concurso de pintura e debuxo. Nel poderán participar os alumnos de todos os centros educativos de Ribeira. Para as súas compañeiras, Montse non era unha mestra máis. Cos seus debuxos e murais entraba de cheo nos corazóns dos docentes e dos alumnos, deixando unha fonda pegada en todos eles. Non é simplemente para Montse, senón queremos facer o partícipe de todos os mestres de Ribeira, pero en nome dela como recordo do seu pasamento. Animamos a todos os centros a participar. Os plazos da convocatoria son do 6 de outubro ao 15, do 6 ao 15 de outubro. Bueno, recibiredes todos os coles recibirán un correo electrónico cas bases para poder participar. Dende o Concello de Ribeira continúan así co recordo tanto de Montse Noia como de todos os profesores da vila e do seu traballo incansable. Nace da necesidade da homenaxe ao traballo e entrega diaria dunha mestra, Montse, cuso repentino pensamento en novembro de 2023 deixou un imenso baleiro na nosa comunidade educativa. O concurso e a sentida homenaxe nomeada en Montse é a todos os mestres e mestras. Poderá participar todo o alumnado dos centros de ensino de Ribeira coas súas obras e para animar a participación decir que se entregarán 3 premios de 150, 100 e 50 euros en bonos de compra no comercio local. Ela representa a moitos e moitas que non podemos homenaxear, pero que están no recordo non só dos seus compañeiros e compañeiras, sino dos seus alumnos e alumnas que normalmente, cando nos encontramos pola calle, recórdanos a influencia que tivemos en eles. Unhas veces alegres e outras menos alegres, pero sempre os mestres e as mestras somos un pilar importante na formación das persoas. Para participar, poderán facelo todos os alumnos dos centros de infantil, primaria, secundaria, bacharelato e formación profesional de Ribeira. A temática é libre e no caso de empregar texto deberá usarse o galego como lingua vehicular. Os traballos deberán remitirse entre os días 6 e 15 de outubro ao Centro Cultural Lustre Rivas. As persoas gañadoras optarán a bonos de compra no comercio local de 150 euros para o primeiro, 100 para o segundo e 50 para o terceiro.